Ola, no vídeo de hoxe imos vos presentar unha das técnicas máis revolucionarias da bioloxía moderna, a reprogramación celular mediante a obtención de células nai pluripotentes inducidas. Esta técnica é revolucionaria non tanto os métodos empregados, que son bastante comuns e que precisamente fan desta técnica moi útil en moitos laboratorios, senón porque revela aspectos cruciais da bioloxía humana. Imos explicar por qué. Cada día estamos tomando continuamente decisións. Que roupa nos ponemos, que almorzamos, por que camiño imos á facultade. Moitas destas decisións son triviais e afectannos só no momento. Outras son máis permanentes. Un corte de pelo, un cambio de armario, o coche que nos mercamos é algo máis permanente. Pero como norma xeral afectarános só durante un tempo e unha vez que o cambiemos o seu efecto desaparecería. De modo similar, as células humanas están a responder continuamente a estímulos externos, variando como responden a estes, sendo moitos destes cambios reversibles. Pero hai outros cambios cuxo efecto pode ser moito máis duradeiro no tempo. A que colexio fostes? Que opción elexistes no bacharelato? Que carreira elexistes? Cales son as vosas compañías? En moitos casos, cambios externos son reflexo de decisións máis profundas e permanentes que tomastes ao longo da vosa vida. Moitas decisións estarán influídas por familia, amigos, a sociedade, as circunstancias ou a vosa natureza. As células tamén actúan dun modo semellante, respondendo tanto a instruccións herdadas no seu ADN como respondendo a estímulos externos. Este é un modelo para representar a toma de decisións dunha célula ao longo do seu desenvolvemento. Sería como unha bola que vai rodando por unha rede de vales entre outeiros. Cando está aquí arriba, a célula pode tomar calquer camiño outeiro abaixo. Sería equivalente a unha célula presente nun embrión temprán. Pero a medida que vai descendendo, cada vez vai estar máis limitada, de xeito que cando empece a rodar non poderá volver ao alto da montaña, e unha vez que está nun val, non poderá pasar por enriba deste outeiro e ir a parar a un val veciño. Defínese como especificación a cambios reversibles e temporais durante o desenvolvemento da célula. Determinación a cambios que afectan de maneira irreversible aínda que non sexan aparentes. E diferenciación cando ese cambio irreversible materialízase con cambios que tamén afectan a apariencia e funcionamento das células. Durante moito tempo, estes cambios asociados con determinación e diferenciación considerábanse irreversibles, e é o normal para case a totalidade das células humanas durante o desenvolvemento. Ademais, na maioría dos casos, estes cambios van acompañados da reducción na capacidade de dividirse e proliferar dando lugar a máis células. Isto permite que unha célula diferenciada se comporte dun xeito particular ao longo de toda a súa vida, o cal é moi vantaxoso se tes en conta que queres que unha célula da pel te protexa fronte ás invasións externas, que unha célula do intestino sexa capaz de captar os nutrientes da túa comida e que as túas células musculares sexan capaces de contraerse para realizar movimentos. Pero supón unha limitación cando queremos reparar tecidos. Precisamente, esta técnica de reprogramación que imos ver hoxe permite que unha célula diferenciada poida volver outeiro arriba e ter capacidade, de novo, para dividirse e dar lugar a outros tipos celulares moi diferentes do inicial. Takahashi e Yamanaka traballaron nisto dende fai uns 15 anos cunha aproximación que nunca ninguén probara antes. No pasado, logrouse obter células capaces de dividirse e diferenciarse partindo dun núcleo dunha célula adulta, incapaz de dividirse nin diferenciarse, pero con a axuda de óvulos de Ra inicialmente e con células de mamífero máis tarde. Isto indicaba que había algo nestes óvulos capaces de transformar o núcleo dunha célula adulta nunha célula semellante a dun embrión. Pero a pesar do impacto destes descubrimento, este algo misterioso, o que era capaz de devolver a mocidade a estas células, seguía sendo descoñecido. Sobre isto empezaron a traballar Takahashi e Yamanaka. Estes dous investigadores
tiveron a xenial idea de centrarse en factores de transcripción que estaban expresados máis abundantemente no óvulo e en estadios iniciais do desenvolvemento. Un factor de transcripción é un tipo de proteína que se pode unir a unha rexión de ADN e facilitar que se exprese. Induce a expresión de xenes ao activar a maquinaria que se encarga de interpretalos. Inicialmente partiron dunha lista de ata 24 factores de transcripción. Estas proteínas introducíanas mediante virus nun tipo de células adultas, fibroblastos. Mediante este experimento, observaron que algúns destas células deixaban de ter a morfoloxía típica de fibroblastos e adquirían a de células embrionarias e comportábanse como tales. E aquí é cando un experimento brillante se converte en elegante, porque empezaron a retirar algúns destes factores da mestura de virus que tiña. E desta forma viron que algúns destes factores eran necesarios para obter a reprogramación en células embrionarias, de forma que cando se quitaban o proceso non se repetía. Mentres que outros destes factores estaban presentes no óvulo, pero non eran necesarios e mesmo podían entorpecer no sistema de rejuvenecemento. No sistema final, demostraron que con só 4 factores de transcripción, OCT4, SOX2, KLF4 e CEMIC, eran suficientes e necesarios para reprogramar células adultas de rato e humanas, en células de tipo embrionario as que chamaron células NAI pluripotentes inducidas. A importancia deste descubrimento foi inmediatamente recoñecido. A revolución chegou a moitos laboratorios que ou ben tiñan a capacidade antes de realizar esta clase de métodos ou que estaban a traballar con células NAI pero que non podían alcanzar todos os seus obxectivos por problemas de tipo ético, legal ou metodolóxico. Isto supuxo un novo pulo na terapia celular que contaba cunha nova fonte de células con gran potencial e revitalizáronse os estudios do desenvolvemento temprano. Hoxe en día, moitos laboratorios contan con estas células esperando que sexan a base da medicina individualizada que todos esperamos.